Coa fin do verán, o horario das terrazas e de apertura dos locais hostaleiros vese reducido. Uns horarios que, segundo informou o Goberno de Vilagarcía, algúns locais non están a respetar. Motivo polo cal a Policía Local propuxo ata 16 denuncias de sanción na última semana. Chegou o momento xa, pasaron moitos meses, pasou o verán e creemos que era algo que hai que solucionar, porque neste caso non olvidemos que son moitísimos máis os locais que están cumprindo cas normas, cos horarios, cas licencias, con todo, que os locais que non o fan. Dende o Concello piden aos locais que cumpran coa ordenanza municipal e respeten os horarios propios da licencia de cada establecemento, garantindo así o descanso da veciñanza. Dende o Concello de Vilagarcía e dende o Goberno de Vilagarcía, evidentemente, temos que velar polos intereses de ambas as dúas partes. Pero os intereses de ambas as dúas partes pasan por cumprir ca lei e ca normativa. O descanso dos veciños ten que primar sobre os desfases que poidan ter os locais de hostelería. A policía está facendo o seu traballo perfectamente. A polémica polos horarios das terrazas ten o seu punto de máis controversia na Praza do Castro, onde os hostaleiros piden aumentar os horarios para poder traballar con normalidade. Unha medida que, segundo sinalan dende o Concello, é posible, pero tense que facer en conxunto e un proceso longo. Unha ordenanza de terrazas ou de calquera outra materia non se cambia dun día para outro, ten que pasar por un pleno municipal, ser aprobada en pleno, leva uns meses, hai que expoñela públicamente, hai que ver as alegacións que se fan ou que non, ten moito traballo detrás. Dispostos a poder valorar unha modificación? Por suposto que estamos dispostos, pero sobre todo o que hai que facer agora, máis que falar desa situación, é de correxir o que non se está cumprindo agora. Se non se está cumprindo agora é difícil poder mirar hacia adiante. O límite dos horarios non é a única problemática. Algúns locais retirouse a terraza ata que regulen a situación. Facer un levantamento das terrazas que non tiñan licencia para que regularicen os seus papéis, as súas licencias, e que pasen xa, de feito, bastantes locales xa o están facendo, e algúns deles van a recibir agora de inmediato o permiso municipal para poder volver a poñela. Outro motivo polo que se están sancionando os locais é polos niveis de son. Dende o Concello lembran que as medidas de son tamén dependen da licencia que teña o establecemento.